fálase de responsabilidade afectiva. Pero fálase dun modo moi superficial, onde parece que se agora lle digo á persoa 3 frases que me saíron un día no Instagram, xa fun afectivamente responsable. E para ser afectivamente responsable hai que colocar os afectos. Tamén á hora de marchar. Salvo que odies á persoa e non a respectes e che importe 3 merdas que daquela colles un día e marchas e non volves máis. Sí? E se che importa, pero non estás disposta a pasar esa incomodidade, o efecto sobre a persoa é o mesmo que se és tremendo psicópata que estaba aí e un día marchou e di que se joda. O efecto sobre a persoa é o mesmo. Este é o asunto. E iso fala de quen marcha, claro. Fala da súa incapacidade de marchar ben. E, efectivamente, se marchas así, pois que deixas na persoa unha imaxe de ti que é unha merda, que ti contento non vas estar. Ti non vas estar contento con esa imaxe. E de quen é culpa? Túa. Sartre. A nosa verdade son os nosos actos. Aquela, ti faz estas merdas, a túa verdade é isto. E a persoa que queda di, pois esa é a súa verdade. E inflúe na miña. Claro, hai que facer o razoamento. Hai que razoar esta cousa de non dá para máis. Non é irresponsable, efectivamente, porque é un incompetente emocional, vale? Por chamarlle de alguna maneira. Non ten competencias, que agora que somos todos moi intelectuais falamos moito de moita... Pois non ten competencias emocionais e afectivas. Pero a ferida que deixa é a mesma que a che deixa un psicópata. Porque ti emocionalmente, o noso cerebriño emocional, sempre é unha crianza. A ferida é igual. E logo ti tes que racionalizar todo iso. E para facer todo ese camiño de loitos, racionalizar todo iso require aceptar a verdade e que te decepcione. E a verdade é exactamente o que pasou. Non o que ti crees, o que ti sabes, porque ti coñeces a persoa e sabes que ten moitos traumas e moitas feridas. Pero esa non é a túa verdade. Esa é a súa verdade. Ten moitos traumas e ten moitas feridas e pasou moi mal na vida. Esa é a súa verdade. E por culpa diso fai isto. Iso tamén é a súa verdade. E a miña verdade é que a mí iso firme. Entender non sirve para xustificar. E a responsabilidade afectiva comeza por nós. Quen marcha de mala maneira tampouco está sendo responsable afectivamente consigo. Sí? Porque crea un vacío. E ese vacío tamén lle queda. Pero se ti és unha persoa madura, se a ti te lastimaron, e por moito que poidas entender as dinámicas sociais e os traumas alleos e todo, a ti tócache ser responsable efectivamente, así como a persoa non foi, contigo. E protexerte. Por iso está ben bloquear, parar de ir ao bar que sabes que vías ali sempre, incluso pasar por outra rúa, pois desviarte un pouco, un tempo, para ti non expoñerte, por exemplo, que isto é durísimo, a ver unha persoa que tan pronto a ves activa en ti unha ferida
de abandono ou de rexeitamento que emocionalmente conéctate co medo á morte. É moito máis grave do que nos parece. E a sociedade da evasión pídenos e requírenos a veces ser persoas evitativas para non afrontar todo isto. E as persoas que enfrontamos somos unhas piradas e unhas intensas. E as persoas que nos protexemos, por exemplo, emocionalmente, cruzando da acera e non indo a aquel bar e bloqueando todo, somos inmaduras. Porque a sociedade inmadura necesita chamarche a ti inmadura porque te necesita disponible para seguir xogando. Porque a túa madurez emocional é un espello que lle resulta moi incómodo ás persoas que non fixeron ese traballo nin están dispostas a facelo. Porque se están dispostas a facelo ainda poden dicir, hostia, mira esta. E comezar o seu camiño. Pero para qué? Se a sociedade pon todo de cara para que podamos ser crianzas, sempre, ata o día que morramos. Xa paso, xa. O sudoku de encher números 8. Enche a vida de cousas. Resolvela para qué? E aí estamos sísifos, reproducindo as mesmas historias, os mesmos patróns, os mesmos comportamentos. Agora neste ambiente, logo no outro, cambiamos as personaxes e seguimos facendo exactamente o mesmo. Non sei, é que eu vexo na xente do meu tempo que digo, Dios mío, parece que pasaron 25 anos e a xente sigue igual. Non en toda, por suposto. Capas sociais. Porque, bueno, cando te divorcias sempre tocas aquela capa que diste, moi mía. Cousas que eu penso. Que as penso eu. Que son verdades que solto así no xeral, not all person, porque senón, Dios mío, Dios non o queira que fosen todas.